todos e a todas. Damos comezo á sesión plenaria ordinaria. O primeiro é a aprobación se procede dos borradores das actas das seguintes sesións. Ordinaria do 27/9 de 2019. Extraordinaria do 21/10 de 2019. Extraordinaria urxente do 28/10 de 2019. Con respecto á primeira, a ordinaria do 27/9. Algún comentario sobre ela? Ben, votos a favor da aprobación da acta do pleno ordinario do 27/9. A segunda, que é extraordinaria do 21/10. Algún comentario? Votos a favor? A extraordinaria urxente do 28/10. Alguna obxección? Votos a favor? Ben, o punto número 2, a aprobación se procede do expediente de contratación 12/2019, Servicio de Axuda no Fogar. Como xa foi levado a Comisión Informativa, se dictaminou saber o importe do contrato, que son 517.582,88 euros, IVA incluído. A valoración, pois, a puntuación máxima 100 puntos, un 40% os criterios de valoración automática e os de valoración dependente do xuicio de valor, boas noites, son 60 puntos, non? 60%. O acordo era o seguinte, o que se dictaminou. Primeiro, aprobar as insuficiencias de medios materiais e persoais do Concello de Lousame para executar os servicios á dependencia e, polo tanto, a necesidade administrativa de celebrar este expediente de contratación. Segundo, aprobar a non división en lotes do contrato á vista dos informes técnicos sobrantes do expediente de contratación. Terceiro, publicar no perfil do contratante o acordo de incoación do expediente, así como a justificación requerida polo artigo 28 da Lei de Contratos do Sector Público. Cuarto, aprobar o expediente de contratación número 12/2019 do contrato de servizos denominado SAF modalidade de dependencia, por procedimento aberto, tramitación ordinaria, atendendo a unha pluralidade de criterios de explicación como orzamento total de execución por contrata, que xa dixen antes, 517.582,88, IVA incluído. E o IVA neste caso un 4%. Quinto, aprobar o emprego de cláusulas administrativas particulares, cos seus anexos e o emprego de prescripcións técnicas. Sexto, a aplicación orzamentaria das obrigas económicas que se deriven do cumprimento deste contrato será a 231.22.799. Na aplicación da disposición adicional terceira, apartado segundo da Lei de Contratos do Sector Público, este expediente de contratación tramítase de xeito anticipado, dada a natureza plurianual do gasto e de conformidade co artigo 174 do texto refundido da Lei de Facendas Locais. A realización do gasto queda subordinada á consignación do crédito idóneo e suficiente no orzamento do Concello de Lousame para os exercicios de 2020 e 2021 respectivamente. Sétimo, dispoñer a apertura do procedimento aberto de adxudicación, tramitación ordinaria, publicar anuncio de licitación no perfil do contratante do Concello, aloxado na plataforma de contratos do sector público. Oitavo, publicar o prego de cláusulas administrativas particulares, o prego de prescripcións técnicas, a composición da mesa de contratación, do comité de expertos e este acordo de aprobación do expediente de contratación no perfil do contratante. Señor Paradela. Sí, gustaríanos que nos explicara un pouquinho a diferencia con relación ao anterior contrato, a ver os cambios que se introduciron e a diferencia do custo. Claro. A elaboración dos pliegos é complicadísima, sobre todo cando hai que estar atento a convenios, é moi complexo para os concellos e se empezou a facer fai pouco desde a Lei de Contratos. Os cambios que sabemos que no anterior foi recurrido, as empresas grandes pois teñen poder económico e pulmón para resistir e entonces está pasando en casi todos os concellos nese tipo de contratos que non beneficia moito os concellos logo a resolución. Nos non recurriron, o que pretendían era que se adxudicase
o sea, non recurriron en sí o expediente, os pliegos, sino que recurriron un solo punto, non? Entonces, despois, o que quería é que pasase, como tiñan, deron a razón nunha parte, o que querían era que fose adjudicado directamente ao outro, nos, quero dicir, ao outro que eran eles os recurrentes, se nomear a ningún dos que concurriron. Entón, o que fixo o Concello, intentou defendeuse a súa teoría de que non, de que o que tiñamos que facer era reiniciar de novo o expediente. Iso, porque o outro nos perjudicaría bastante o que é o Concello en canto á parte económica. E non tiñamos presupuestado nese momento. Esa resolución foi positiva para nós e entón se iniciou a elaboración dos novos pliegos. En canto ás modificacións, si a señora secretaria ten a ver e fai un resumo. Pois nada, o sea, as principais modificacións que houbo en relación cos pregos do anterior expediente de contratación foi a adaptación dos custos de personal. A adaptación dos custos de personal, porque no anterior expediente de contratación partírase dun convenio colectivo que é o que está vicente. Pero, bueno, ese convenio colectivo está denunciado. Cando se elaboraron os primeiros pregos, entendíamos que as táboas salariais que estaban nese primeiro convenio eran as vicentes. Pero, por unha interpretación dunha sentencia do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, entendía que esas táboas salariais había que incrementalas polos costes do IPC desde a súa publicación hasta hoxe en día. É dicir, nese ámbito de aplicación do convenio colectivo están pendentes de negociar un novo convenio. O último convenio xa expirou, está denunciado, pero todavía non negociaron un novo. Entón, cando se elaboraron os primeiros pregos, nós entendíamos que estaban vicentes unhas táboas salariais e non é doado, quero dicir, non hai ningún sitio onde se pode consultar cal é o convenio vicente. De feito, incluso nós para estar seguros tivemos que facer unha consulta ao Consello Galego de Relacións Laborais, quero dicir, ni siquiera en Inspección de Traballo nos dicían claramente cal era o convenio, dicir, está suxeito á interpretación. Entón, despois de falar coa Xunta de Galicia e entender que era este convenio, que tiñamos que facer unha actualización deses salarios, que esa actualización non está publicada, tuvemos que calcularnos internamente. Ese basicamente foi o cambio fundamental. Entón, digamos que actualizamos os costes salariais, que nos primeiros anos, como o IPC era negativo ou cero, non houve ningún incremento, pero si no ano 17 e no 18 houve un pequeno incremento de IPC. Entón, incrementamos o coste hora, quero dicir, o coste hora como hai unha subida salarial, incrementouse. Ese é o fundamental en relación ao prezo. E despois tamén o que fixemos foi cambiar a valoración dos criterios de adxudicación, porque no anterior expediente de contratación puntuábase o que era a organización do servizo un 51%, e o factor prezo puntuaba 49%. Entón, como nas anteriores sesións plenarias, dende a oposición, díxose que... Non somente dende a oposición, é unha decisión que vostede me preguntou e eu dixen que... Claro, dixemos ben. Que non conta. O sea, que non sería... Sí. Entón, agora hai a puntuación dos criterios, digamos, de cualitativos ou de calidade, é un 60%, e os criterios de oferta, o sea, o prezo, pois pesa un 40%. E unha reforma da normativa que xa estaban os plegos feitos. Sí, pero eso xa o corregir, eso na última xa estaba. Non, pero que para decir que tamén é algo que se engadeu con respecto. Sí, é verdade, sí, é verdade. Sí, é certo, xa non o recordaba. Houve unha modificación da lei de contratos que saiu publicada agora a principios de novembro. Entón, obriga a establecer uns determinados criterios en relación á protección de datos persoais en certos contratos que son sensibles, como este, onde hai datos de persoas, con discapacidades físicas, psíquicas, etc. Entón, xusto cando estamos preparando os pregos,
que só os tiñamos netos, saiu esa modificación contractual e tivemos que modificarlos para incluir unhas novas obrigas que teñen que cumplir as empresas de protección a nivel europeo. É verdade, eso tamén xa non o recordaba. É que, vamos a ver, nos chamanos a atención que, por exemplo, antes por ano eran 21.396 horas, ahora bueno, Pero é son verdade. moitísimas máis, simplemente No, é verdade. son 9.000, non chega a 9.000, pero Sí, pero tamén antes, o incremento de precio, porque antes por 2 anos podíase chegar a 644.000 euros. pero é polo número de horas. Polo número, Sí, claro. porque antes eran 21.000 horas, son 30. Sí, vale, pero O que facemos é Claro. solicitar horas, e estamos según nos van falando de concedendo, 644 que se podía chegar a 644.000 euros por 2 anos, que o contrato anterior era por 2 anos, por 24 meses. E entón, agora estamos falando que se pode chegar a 517.500 euros, o sea que prácticamente non sei se representan efectivamente ese aumento de 9.000 euros esa diferencia de cartos, porque estamos falando de 195.000 euros. Pero a diferencia está porque sube o coste hora do precio do 2 contrato. euros, Claro, pero multiplicamos 21.000 horas por 30.000. 60.000. Claro. No, Julio, o sea, quero Sí, decir, no, as vamos contas a ver, están, quero pero decir, a miña pregunta viña por aí. A ver, se houbera alguna modificación aparte de o aumento de horas e aparte do aumento de precio. Ahora, nesa valoración que se fixo, as empresas hai alguna forma de que lle obliga aos traballadores ou teñen un precio os traballadores a empresa fai o contrato e despois son eles os que teñen que negociar cos seus propios traballadores o precio da hora. a empresa ten vamos que a ver. cumplir o convenio colectivo. Ten que cumprir o convenio Sí, colectivo, sí. xa, como antes, 6 euros a hora que lle pagaban o que estaban pagando, o que están pagando. Entonces me parece a min que, bueno, que aí nos pregos podíamos ou tratar, non sei se se pode contemplar eso, non? Está recollido, recollido, está recollido. Vale. Sí, sí. Pues, Está recollido. en quedanza e non se iba por aí. se sorprendería cas traballadoras. O mellor teño que establecer unha reunión entre elas que este vostede. Non, eu, unha traballadora, físicamente, non estaba eu solo. Pois aquí viñeron e nos dixo- a servicios sociais Se eu non digo, vamos a ver. e xa lle dixemos que eso non podíamos nos intervir. Que... Vale, pero é que está a papeleta esa, non? O sea, que unha empresa que agora se incrementemos o precio polas razóns que sean, o sea, incrementos porque está a convenios e que, bueno, pues, que iso que repercuta esa xente, porque 6 euros hora pagando elas o transporte e pagando todo isto, e non todas teñen a mesma, porque isto dá lugar a unha serie de cambalaches por parte da empresa, ou polo menos é o que nos estuvo chegando, non? De que hai persoas que traballan máis horas que outras. Entón, Sí. bueno, non hai unha, digamos, unha uniformidade. Pero si queres saber por que sucede eso, tamén lle explicamos. Hai xente que da que está traballando, porque preguntei, que non pode ter, non quere máis horas, porque serían nunha parte do día en que non pode ir por razóns persoais, e logo hai outras historias que poden chegar ou non chegar, e hai que tamén analizar se son date crédito xuntando ambas partes. Sí, bueno, eu... Entón, iso hai que coñecelas. Vamos a Eu ver, vi unha persoa que non incrementaba, preguntei servicios sociais, entón me trasladaron, falaron ca empresa e me trasladaron que esa persoa que se llas daban, pero que pola... non sei se era de tarde ou se... non sei agora mesmo o horario, pero que non lle era compatible con outras cousas que estaba a facer. Ese non caso, do que a mí me chego coñecemento, se non me chego coñecemento e non o veñen a trasladar a donde teñen que trasladar, que é a servicios sociais, non nos podemos enterar. Bueno, pero que... E despois hai perfiles, pero isto non me gustaría explicar eu me gustaría que explicase a traballadora social. Hai perfiles de usuarios que requiren tamén un perfil, e logo hai outros temas que non debemos, o sea, que é para tratar nunha xunta de portavoces, vale? Que como vamos a ter unha para a semana, xa o falamos. Vale. O punto número... Pois bon, sí. Vamos a votar. Señor... Mole. Votos a favor?
3, aprobación inicial se procede da modificación orzamentaria 40/2019. Podemos buscar outras cosas. Bueno, isto é a aprobación inicial da transferencia de crédito 40/2019, que era entre dous capítulos, o capítulo 6 e o capítulo 2 en distintas áreas de gasto. Unha vía, pois, a estas alturas do ano que estamos finalizando, sobrante, e no outro pois estábamos deficitarios, non? Entonces hai que traer a pleno por ser en distinta área de gasto. Se fose na mesma, pois sería por resolución de alcaldía. E o que se trouxe como unha formativa e se acordou era, primeiro, aprobar inicialmente o expediente da modificación de créditos número 40/2019 coa modalidade de transferencia de créditos entre aplicacións orzamentarias de diferente área de gasto, de acordo ao seguinte detalle: altas en aplicacións de gastos, transferencia positiva de 17.549,44. Non leo o número das, porque xa o teñen vostedes, e das aplicacións, se queren que lles lean, lles leo sin problema. E baixas en aplicacións, pois pola mesma cantidad. Segundo, aprobar a tramitación urxente da modificación orzamentaria na aplicación do artigo 33 da Lei 39/2015, do 1 de outubro, do procedimento administrativo común das administracións públicas. Terceiro, expoñer o expediente ao público, previo anuncio no BOC, durante 8 días hábiles, durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar as súas reclamacións ante o pleno corporativo. Cuarto, se transcorrido o prazo non se presentan alegacións, considerarase aprobado definitivamente este acordo. Señor Paladela, señor Moreno. Vamos a proceder a votación. Votos a favor? Ben, e o punto seguinte, o punto número 4, despois de facer a modificación orzamentaria, é o recoñecemento extrajudicial de crédito de esas facturas nas que se fai por as que se fai a transferencia. E o REC 7/2019. Están as facturas que son unha de Bation, de consumo eléctrico, e outra da Río Suárez, de renovación do Monte San Lorenzo. E o acordo... Onde está? Acordo. Primeiro, aprobar, dispor a recoñecer as obrigas por recoñecemento extrajudicial de créditos os seguintes documentos justificativos de gasto, os que antes de referir. Un de... O importe de cada un deles está aí tamén na documentación que teño, 9.256,50, 9.269,80. Segundo, a eficacia deste acordo queda demorada até a efectiva entrada en vigor da modificación orzamentaria número 40/2019, transferencia de crédito entre aplicacións de diferente área de gasto. É dicir, mentre non os tempos que antes mencionei no anterior punto, mentre non este aprobado eso, non se pode ser efectivo o resto. Terceiro, producida a eficacia do presente acordo, segundo o señalado no apartado anterior, ordenar o pago dos justificantes de gastos relacionados segundo as disposicións da tesorería. E cuarto, dar conta do presente acordo a intervención Tesorería e Departamento Contable para a súa tramitación e efectos oportunos. Señor Moledo, votos a favor? O punto número 5, aprobación que procede da bonificación do imposto de bens inmobles para o exercicio 2020. Bueno, ten unha bonificación que do 95% para as explotacións agropecuarias e gandeiras. Con respecto a isto, decir que outro día, antes de ler o acordo, que se presentou en 3 ocasións. Se presentou no 2000 e sí que no principio se presentaron 9, pero cando foi a catastro eliminou a 4, porque a documentación non estaba correcta. Por iso tiña no masín, non? Aí, que eso fora aí. O comprobei, efectivamente. Así foi, non? Estaban as que o solicitaron e as que quedaron fora, que son estas, que non vou nomear, pero quedaran 5, porque, por exemplo,
si tiñan a explotación gandeira nunha parcela na que había unha parte que destinada a vivenda e outra parte, pois tuveron que segregar e poñer as cousas en orden. Eso, esa xente ahora, hoxe en día xa creo que todos o solucionaron e está aquí por si queren comprobalo. E foron, o primeiro ano lle aprobaron a 4, o segundo lle aprobaron a 9 e agora no terceiro aproban a 10. Porque son 3, porque se aprobou primeiro no 17 para bonificación do 18, despois no 18 para bonificación do 19 e agora aprobamos no 19 para bonificación do 20, porque como hai os anos que empezan a pagar os anos de atrasos, e que non estivera aprobado sí que lles afecta despois ao ano anterior. Vale. O acordo que teríamos que tomar e se dictaminou na comisión informativa foi o seguinte: declarar de especial interese ou utilidade municipal os seguintes inmobles os que se desenvolven total e exclusivamente actividades agrarias e gandeiras pertencentes ao sector primario por concorrer circunstancias sociais, culturais, histórico-artísticas ou de fomento do emprego que justifican tal declaración aos efectos de obtención dunha bonificación do 95% da cota íntegra do imposto do IBI. Segundo, publicar no Boletín Oficial da Provincia o contido deste acordo, así como no tabuleiro de anuncios do Concello de Lousame. Terceiro, dar traslado do contido deste acordo ao Servizo de Xestión Tributaria da Deputación Provincial da Coruña aos efectos oportunos. Non leín todos os datos e seguro que non é necesario, senón simplemente funciona, está na acta. Sí, isto xa me tamén, non? Alguna obxección con respecto a isto? Votos a favor? Ben, pasamos a parte de control, a acción de conta das resolucións de alcaldía da número 518 de 2019 a 629 de 2019. Non, vou a seguir. La acción de conta do período medio de pago de terceiro trimestre, que é 8,11, 8 días, bueno, 8,11. Un poquinho máis que a vez anterior, pero bueno, que seguimos estando aceptablemente ben. Mocións por razón de urgencia. Temos un... Non, se me permite, Sí. vamos antes que non se levaron a comisión informativa porque non estaba nese momento. Páselle, señor Moreno. Sí, pasamos a dúas. Pasamos a transferencia, máis o... Gracias. Máis o... Correcto. Me gustaría facer un receso agora para explicar isto e lle pediría